Para elaborar esta receita necesitamos cenoria, cabaza, puerro, calabacín, pataca, cebola, auga, sal e aceite. Podes engadir estas verduras ou outras dependendo dos gustos. Agora comenzamos a pelar todas as verduras, aínda que algunhas xa as tiña de antes. E agora cortámolas. Collemos unha pota, esta é a que vou utilizar eu, e a continuación botámoslle aceite. Despois engadimos todas as verduras na pota e deixamos que se doren un pouco. Botámoslle sal, engadimoslle auga ata que cubra todas as verduras, deixámolas cocer e mentras podemos comenzar a facer os picatostes. Estes son os ingredientes que necesitamos para facelos. Collemos unha tixola e poñemos aceite como para fritir. Mentres vaise quentando o aceite, cortamos unha ou dúas rebanadas de pan. Agora, esas rebanadas, cortámolas en anaquiños pequenos. Metemos os anaquiños de pan na tixola e deixamos fritir. Cando vemos que xa están listos, os sacamos cunha escumadeira e engadimoslle sal. Agora, as verduras que deixamos cocendo anteriormente as trituramos para que quede unha crema. O noso puré xa está listo. Podemos engadirlle ou non un chorriño de aceite e poñemos os picatostes enriba do puré. Se queremos darlle un último toque, podemos cortar en anaquiños moi pequenos améndoas e poñerllas por enriba. E este sería o resultado final.